Hola, moi boas. Estou aquí con Alexandra e o seu poliño que chegou hoxe á familia aquí a esta casa porque entre as dúas imos ler un libro que lle gusta moito a Alexandra. Que libro é, Alexandra? Que álbum? Cerca. Cerca. De quen é este álbum? De? Quen é a autora? Natalia Colombo. Vale, é de Natalia Colombo. E quen son os protagonistas? O señor Coello e o señor Pato. Vale, que cando abrimos, onde aparecen xa? No principio. Aquí nas gardas aparece o señor Po Coello e o señor Pato. Cerca. Cerca. Entón, que lles O pasa? señor Pato, como todos os días, vai ao seu traballo. Moi ben. O señor Coello, como todos os días, tamén vai ao seu traballo. Vale, mira, ti crees que lle está gustando o teu poliño o conto? Eso creo. Sí, vale. Sempre se cruzan. ¿Eh? Cando van e cando veñen. Vale. Estén moi, moi apurados ou non. Ou non, claro, sempre están traballando. Estén tristes ou non. Na praza. Vale. Cando viaxan. Vamos a poñer aquí o libro para que o vexa tamén o teu poliño. No parque. No parque. Vale. Nunca se saúdan. Oh, nunca se saúdan. Qué pena, ¿non? Están tristes. Están tristes, Eso ¿verdade? creo. Sí. Isto é unha verdadeira pena. Por que é unha verdadeira pena? A ver. Poderían ser grandes amigos. E poderían xogar e facer moitas cousas. Sí, como viajar juntos, tomar café juntos, jugar, ir de paseo juntos. Claro, ya así Fin. non son grandes amigos. Bueno, agardamos que vos gustara este conto. ¿Qué? Cerca. A ver.